Seguimos entón, despois de 15 minutos por riba da hora, para que o teñades en conta. Imos falar con Berta, dentro da sesión a escritora fala da súa obra, darlle as grazas, dende a SPG e dende a CIGA, por acompañarnos neste apartadiño que para nós é moi especial tamén dentro das xornadas de lingua e literatura, igual que os outros. Seguro que as obras de Berta xa forman parte desde moi noviñas e desde moi noviños dos vosos andéis, das bibliotecas, da mochila para ir á praia e agora xa nas bibliotecas escolares tamén como recomendación de lectura para os rapaces e as rapazas, mozos e mozas maioritariamente. Será así un xeito de conversa este tempo e de ter que escoller non sabería o que, porque as obras coñecedelas como a min ou mellor, seguro, e ela tamén seguro que na liña vai poder falar ou cando menos de todas. Eu xa lle dixen aqueles libros ou aquelas obras que temos aí de lecturas recomendadas, non dixen obrigatorias, porque son recomendadas maioritariamente, por sorte, hoxe en día. Entón, de ter que escoller, pensei de empezar neste momento para atrás, é dicir, pois dende abril de 2026, porque así tamén sabemos as cousas máis recentes polas que anda. E para empezar, pois estes meses, recentemente, tesendo lazos con Portugal. Acaba por dúas cuestións, non, Berta? Sí. Queres que conte eu? Sí. Vale, pois, antes de máis, moitas grazas polo convite, ás xornadas, a Ana e a Olga por acompañarme. Sí, o último que fixen, tampouco fixen eu, pero bueno, foi eses libros que saíron agora en portugués, Os seres queridos, que a miña penúltima novela, non é a última anterior, e a última que saiu en decembro tamén en portugués. E nada, é unha cousa como medio rara, así, esa viaxe a lingua portuguesa, porque verdadeiramente daste conta de que formas parte dese contexto lingüístico. É un pouco extraño mesmo chamarlle traducción a esa publicación. Que o título aparecera como ese lugar, no canto dos seres queridos. Sí, eso foi, bueno, é que sabes tamén como que hai estes procesos, non, é que é un pouco extraño con Portugal, porque séntese igual o proceso como se fose unha traducción noutro país, non, pero ti non o sentes tanto así, porque realmente como case pasar un pouco a un galego escrito de outro modo, non, para que poida ser comprendido polos veciños de abaixo. En ese proceso así de edición, a editora de Os seres queridos en portugués, o equipo que teñen aí, sabes, esas persoas que son como sumpalumpas das editoriais, que son como moita xente que está aí facendo cousas e que non coñeces, consideraban como que a expresión os seres queridos non funcionaba igual en portugués que en galego ou en castelán. Para empezar, tería que ser os entes queridos, non? E non funcionaba o xogo, que na novela é ambivalente, aínda que non se perciba de entrada, non? Porque a novela fala un pouco como dos vínculos familiares e das persoas que rodean a protagonista ao longo de varios procesos, non? E por outro lado tamén fala do aborto. Entón hai algo aí de anfiboloxía no título Os seres queridos, porque fala dos que se queren e dos que non, dese proceso de elección de non querer un segundo fillo e demais. Entón, propuxéronme como varias alternativas que se lles ocorrían e tal, e xuntas buscamos un título que efectivamente estivera tamén na recámara a hora de escribir o libro, que era ese lugar, non? Que aparecía como xustificado en varias partes da novela. Sempre hai un momento das novelas nos que como lectoras entendemos o sentido do título, non? Entón, bueno, pois decidimos por ese, e a verdade é que foi interesante porque como cambia a cara dun libro cando cambia o título, non? E como cambia a veces tamén a entrevista sobre ese libro, non? E o punto de partida e como se enfoca unha novela, non? Entón, bueno, foi interesante ese cambio.
entendo que igual diferente que a traducción da Ferida Imaxinaria de Eduard, e mesmo as obras que traduces ti, a hora de, no caso de, por exemplo, Carrusel ou Seres Queridos, non? Que traduciches ao castelán e Eduard traduciuna ao catalán. Sí, no caso da Ferida Imaxinaria tivo esta traducción de Eduard ao catalán, tamén se traduciu ao portugués, foi o primeiro libro que saiu en portugués e sí, Eduard tamén traduciu o catalán Os Seres Queridos, Eduard Velasco, que é escritor, traductor, docente tamén, persoa querida. No caso del, o sea, hai como unha sensación, ou polo menos eu fui tendo unha sensación ao longo do tempo, non? De como traballa cada traductora e traductor, non? Das cousas que preguntan, das cousas que non, de como son os seus procesos, non? De traballo, que son como procesos creativos paralelos, non? Os da escritora, e que son distintos en cada persoa, teñen distintas personalidades e preocupacións e no caso de Eduard, efectivamente, o primeiro libro que traduciu meu foi A Ferida Imaxinaria, que saiu en catalán case o tempo que en galego, o mesmo mes. E si foi moi bonito traballar con ele, a verdade, porque é un traductor tamén moi preciso, moi minucioso, non? Tiña como unha serie de dúbidas, tamén ese carácter que teñen os cataláns, ainda que Eduard xa é case galego, diría eu, pero ese carácter como un pouco metódico e tal, que descubrín aí, tamén foi a primeira editora catalana que tiven e tal. E sí, o sea, como se traslada a outra lingua, non? Por exemplo, os xogos lingüísticos, os xogos de palabras. No caso dos Seres Queridos tamén hai unha parte en galego na que fala da linguaxe infantil, entón fala de que o neno se confunde e en lugar de dicir que está como un rei nunha cesta, di que está como un rei nunha festa. Entón en castelán, en vez de dicir miente como unha bellaca, di miente como unha avellana. E en catalán hai outra solución que agora non recordo, e en inglés hai outra solución e en portugués hai outra solución, non? Eso é fascinante tamén destes procesos de chegada a outras linguas, non? Eu miro sempre, cando me chegan as maquetas, miro sempre como eses 3 ou 4 momentos onde sei que foi necesaria algunha inventiva, con moita curiosidade para ver como o resolveu a traductora ou traductor. E aínda tes unha tripla vertente no caso da traducción, como editora, xunto con Carlos Meixide, editora da editorial Rodolfo e Cristila, saídades como editora indecisa. Sí, ese foi un proxecto moi querido para nós, que é unha parte pequena do traballo que facemos, entón isto gústame dicilo porque hai unha certa mitoloxía sempre sobre as editoriais pequenas, non? E sempre parece como que o pequeno é por sí mellor, non é? Isto, como cando empezamos a traballar en edición, a min causábame moito conflicto porque eu son moi consciente de que estaba aprendendo e de que precisamente naceu como editora indecisa porque era un proceso no que pretendíamos aprender, facelo cada vez mellor, facelo ao noso xeito e non dar por feito que por ser pequenos o vamos a facer mellor. É dicir, eu tiña tamén como a miña bagaxe como autora e traballara con moitos editores, algúns bons, outros malos, outros mediocres, pero aprendera moito de moitos deles, non? E hai moitos editores en editoriais que o mellor non se fan tan simpáticas, non? Como un pequeno selo editorial de 2 tiraos, pero que son moi bons editores e que traballan arreo e que realmente entenden e estiman os libros que fan e tratan de facelo ben. Entón, ese foi sempre o noso proceso, non? O sea, a nosa idea era nacer como un proxecto que fose traballando libro a libro, non? Dun tempo a esta parte, como de hai 3 anos para aquí, o que máis nos interesou é todo este asunto da traducción de libros que adoramos ou de escritoras que adoramos doutras linguas para o galego, para crear un espazo no que a lectora galega teña a posibilidade de ler ese libro o tempo que sae en linguas máis grandes, é dicir, o tempo que sae en castelán, o tempo que sae en portugués, etc. Entón,
Por exemplo, publicamos Orbital de Samantha Harvey, publicámoslo 2 semanas máis tarde que Anagrama ou 3, publicamos Os Antropólogos, unha novela estupenda de Segul Sabas que é preciosa e que saiu de feito un pouco antes en castelán, porque, bueno, a compráramos antes. Este ano. Sí, este ano en decembro. Agora vai sair, que vos recomendo moito, isto é unha primicia que estou dando aquí, historias pues de... que dar outra, historias de fantasmas de Siri Husband, non sei se vos dades conta, son unhas memorias que escribiu despois da morte de Paul Auster, e vai sair agora dentro de pouco, e o ano que ven sacaremos o novo de Maggie O'Farrell, que para nós foi como un esforzo grande, non? Pero que estamos como moi contentos porque a xente responde e realmente é como unha sensación de decir, pois isto se pode facer en galego e hai un lectorado para isto. E o teito, digamos, da limitación é o que é, pero obviamente non vas a vender millóns de libros como se venderán en español deses autores, pero hai un lector e unha lectora que está contento de poder ler eses libros en galego. Entón, bueno, está sendo así como un proceso moi feliz e moi guai, sabes, sentirte que tes algo que ver, non, en poñer ese libro na libraría. E responden tamén cos libros de escritores e escritoras galegos. Tiramos xa un poquinho para atrás, porque levaba razón que o tempo ven en riba. No Brán tamén nos chegaba a noticia, creo lembrar que fora na casa de Rosalía, onde participando do programa da fiestra, creo que era, non había... no Brán chegábanos a noticia que non había, bueno, non sabíamos se había novela, non sabemos se hai nova novela neste momento, pero si o que sabemos é que neste momento tamén co que estás é ca escrita cinematográfica, que probablemente poida vir a ser o compendio de esas palabras escollidas en todas as obras que tes, eses momentos que había que describir, cando agora o produto artístico mestúrase ca imaxe e co son, coa música, algo tamén importante e que se trasluce en algúns libros teus, non? Podes nos contar algunha novidade? Sí, non sei se é moita novidade, porque sí, foi como, bueno, empecé a escribir como cine por proposta de Álvaro Gago, o director de Matria, que non sei se vistes, pero se non a vistes deberíades vela, supoño que sí que a vistes. Pois hai un par de anos empezamos a escribir xuntos a súa segunda película, que se titulará Porto Alegre e será preciosa, así que debedes vela. Entón estiven como todo este tempo un pouco facendo o que a mí me gustaba facer, polo meu carácter tamén, que é estar na miña casa escribindo na cociña e na miña mesa e no meu ordenador, que son as cousas que me gustan facer e que me dan alegría. E foi moi interesante porque eu non escribira cine antes e claro, son unha persoa tamén curiosa, non? E todo o que ten que ver con aprender cousas distintas e probar formas distintas de escritura, pois foi bastante fascinante. Entón, bueno, escribimos varias versións dese guión que está chegando tamén ao seu camiño e logo empecé a escribir outro guión tamén en relación a unha das miñas novelas, presenteime unhas axudas de desenvolvemento de guión que me deron tamén, entón, bueno, como que descubrín aí que eu podía escribir outras cousas e que podía seguir escribindo noutros formatos paralelos á novela, non? O tempo que tamén haberá novela nova, eventualmente. A hora de enfrontar a escritura do guión cinematográfico fronte ou igual cas estruturas das novelas e a temática tamén apuntan temáticas que xa se tocaron, o tema da dor, porque Álvaro Gago xa publicou unha pequena sinopse do contido, por iso desvelo. E ademais hai por aquí xente de Lugo, vai ser desenvolvese en San Cibrao e a Maruxaina, creo que tamén vai estar aí a mitoloxía, pero tamén o tema do do, non? Algo que está e dos seres queridos. Sí, realmente é unha película que parte do desexo de Álvaro de contar esa historia en San Cibrao, que é o lugar de onde ele é, de onde é a súa familia, que ten que ver efectivamente cun proceso de dou, con varios procesos e co proceso tamén de
bueno, da comunidade ou da experiencia da comunidade na infancia, na adolescencia e demais. E sí, obviamente eran temas que tiñan moito que ver comigo, non? E que me interpelaban, e tamén o traballo del, e por iso tamén aceptei esta historia de escribir o guión, porque sí é certo que tivera algunha proposta antes, pero claro, hai un temor como moi grande, non? De achegarse a un rexistro de escritura que ti que non é o teu, desde un lugar que tampouco é o teu, non? Era como un salto baleiro máis importante, e isto vino ao revés, o sea, como unha oportunidade de aprender e escribir outras cousas, non? O cine depende moito, é unha cousa bastante fascinante, porque o cine depende moito da estrutura e depende moito de algo que creo que as novelistas non nos damos conta de partida, que é o tempo, non? Nunha novela o tempo é expansivo, nunha novela de pronto pois pode haber un episodio que creza e aínda que ti tes que facer balance, non? Eu teño tamén bastante experiencia coa idea de condensar as novelas, non? De non poñer nada de máis. Eu quitei moitas veces de novelas por esa sensación de que non aguantaba 150 páxinas, pero no cine isto é imperativo, non? No cine cada minuto é un minuto que tes que gastar, non? E tes ese tempo para contar esa historia e non tes 30 minutos máis. Entón, bueno, isto é bastante fascinante, porque te obriga tamén a condensar, a pensar moi ben como se vai articular cada momento da historia, como se vai explicar a interioridade do personaxe fora da voz narrativa, pois este recurso tan guai que temos que é o narrador, non? Que te di, camina triste despois de 2 semanas, non? Isto no cine é unha cousa que non se pode facer, porque non tes un narrador que te sale de todo, non? Entón, sí, o sea, foi un proceso como moi guai, a verdad. Antes de volver para atrás, crees que na nova novela este xeito de ter que escribir para o guión cinematográfico cambiou algo a forma en que afrontabas as anteriores obras? Realmente eu creo que a nova novela eu empecé a escribir como Porto Alegre no verán do 2024 e a nova novela empecé a escribila como en marzo do 24, non? Entón había unha cousa aí coa que levo moito tempo ás voltas, un pouco pelexada durante anos, pero hai algo previo aí que xa estaba en min, pero sí creo que todo o que aprendes ao longo da experiencia que vas tendo, non só escribindo, senón as películas que vin estes anos, a xente coa que falei, os lugares nos que estiven, sí que están dentro de cada novela, polo menos das miñas. E eu, esta idea de, non sei se vos pasa, bueno, vos sodes profe, seguro que sí, isto de medir o tempo en cursos escolares, non? Eu pasei toda a vida medindo o tempo en cursos escolares hasta que deixei a facultade e doume conta de que actualmente o meu recordo do tempo está medido en ciclos de novelas. É dicir, o tempo no que escribí en Carrusel, o tempo en que escribí en Illa de Decepción, é como un recordo compacto, non? De que ese bloque de tempo no que eu estaba traballando nese proxecto é como unha unidade en sí, non? Entón todo o que pasa durante eses momentos, aínda que non teña que ver cun libro, sí que afecta, sí que se introduce na novela. Sabemos tamén dos premios de Berta, entre eles están algúns dos libros que che comentaba e que me comentabades as persoas que vos preguntei, non porque me viñerades a decir, obrigueivos, que libros, ademais, pois nos gustaría ou lles gustaría escoitar o que ti consideres, tendo en conta que valoramos de deixar 10 minutos para que pregunten. E eu tiña na listaxe que podes engadir ou quitar o derradeiro libro de Emma Olsen, A pel do mundo, O elefante na sala de estar, tamén tiña, porque me falta aquí, Os seres queridos e A ferida imaginaria. Pois, menudo grupito. Personaxes, temas, lugares. Bueno, os libros primeiros que mencionaches son seguramente os que máis se poñan nos coles, non? Porque as miñas novelas para adultos non se len nos coles habitualmente porque son para adultos, salvo o derradeiro libro de Emma Olsen, que
que sí que é como un paso de idade, non? Nese sentido, sí que se lee ás veces en secundaria. Ás veces tamén se lee en bacharelato Seres queridos, pero pouco, e sempre teño como moita... Cóstame un pouco, ás veces, como falar con rapazas e rapaces de bacharelato sobre os seres queridos, porque sinto como que é algo que non lles vai interesar nada, non? Como non... E logo ás veces é sorprendente porque obviamente pois cada quen lle interesa o que lle interesa e sempre hai de todo, pero sempre sinto como que un libro que conta, pois que fala do aborto, da maternidade, dos lazos afectivos, nun momento determinado da adultez, como que é algo como moi alleo. Este Apel do mundo é un libro que lle teño certa estima, porque é un libro como de poemas, fai como un atlas humano así de distintos nenos do mundo, non? E é un libro que escribín bastante casualmente, sabes? Fun escribindo textos e tal, e logo o xuntei, e sí que ás veces se lê nos coles. Ademais, os debuxos dese libro son de Albacid, entón foi como que lle teña moito cariño así ese libriño que nos une. E que máis libros? O Elefante na sala de estar, que é un libro que eu escribín para adolescentes e que creo que é claramente un libro xuvenil, pero é un libro que creo que non cae tanto no estándar de libro xuvenil, porque é un libro que toca como temas bastante duros e non os suaviza moito, non? O sea, eu teño a sensación como de que é un libro que ás veces ofrece certa resistencia ou certa reserva, non? Que a xente entra como, bueno, a ver que me vai contar sobre este libro ou sobre este proceso, pero que eu creo que é un libro que como que a mí me gustou moito escribir. Foi un libro tranquilo de escribir e é o que lle teño moito cariño e sí, e a Feira Imaginaria pois é o último libro e para min é o meu proxecto máis querido así do que publiquei, creo que tamén é o máis sólido e o máis ambicioso, non? Non sei, é como complicado porque me pos aquí como un camarote de cousas moi distintas. A mí gustaríame volver, si che parece, sí. a cuestión que comentaches que non lles interesa aos adolescentes o tema, por exemplo, que se trata que é o aborto, pero que si igual é necesario, sobre todo, ademais, como se trata na novela, non? Bueno, neste caso. Non digo que non lles interese, digo que a priori, ti como autora, non, cando vas falar de un libro que foi escrito para os adolescentes, pois, bueno, hai unha protagonista adolescente e tal, pero cando vas falar a un sitio ou cando falas con adolescentes dun libro que fala dunha muller de 35 anos, non? Que decide abortar porque non quere ter un segundo fillo, non? Tes un pouco esa prevención de decir, bueno, que lle pode interesar disto a rapazada de 15, 16 anos, quero decir, que é certo que poden... Eu pensaba en canto como a muller asume que facer e as relacións das personaxes arredor desa decisión. O punto de conexión aquí, isto daría para moito falar, pero o punto de conexión aquí é que en xeral o tema de cando hai unha nai que ten un fillo dentro dun libro, habitualmente pasa a ser un tema de nicho, non? Isto eu era moi consciente cando escribín e era moi consciente tamén que se adoptas unha forma confesional de escritura e demais, automáticamente entra no nicho do subliterario ou de certo tipo de literatura que só dialoga consigo mesma, non? Entón eres convidada continuamente a participar en mesas con outras escritoras que escribiron de maternidades como se un libro sobre maternidades non puidese dialogar coa literatura como calquer outro tema, non? Entón, eu creo que o punto de conexión coa adolescencia é o mesmo punto de conexión que con calquera outra persoa. É a cuestión de que a experiencia do vínculo afectivo da maternidade é absolutamente universal e é unha experiencia bastante próxima a todos nós porque todos somos as fillas ou os fillos de alguén. E por aí creo que os adolescentes conectan tanto ou non conectan igual que os señores de 70 anos, non? Que che din, gustoume a novela a pesar de ser un home, e dis como, bueno, non está usted incapacitado para ler unha novela sobre a guerra de Cuba e non participou usted pola edad que lle estou vendo na guerra de Cuba, pero si hai este nicho tamén, non?
que me parece como... Bueno, que creo que é importante que falemos destas cousas, non? Porque paira moito a idea, non, dunha especie de normalización da figura da escritora hoxe, non? Cando a figura da escritora creo que está máis presente, pero tamén condicionada polo lugar que ten que ocupar unha escritora, non? E pola performance que ten que facer unha escritora para ocupar o espacio público, para ser voz de autoridade sobre a súa propia obra, etc. Igual é meter as compañeiras da SPG aquí nun lío, porque estou intentando recordar o vídeo que participou no certame de vídeos cunha das obras de Berta, pero agora non lembro cal era. Creo que un dos profes era César Caramés, e estou intentando lembrar, quería para poñelo de fío, porque a verdade é que o produto artístico que fixeran tamén fora moi interesante. E por tempo, damos paso ás persoas ou contanos así algo máis dos lugares, se queres, nalgúna das novelas ou nas novelas, dende o fai de Mausen. Sí, bueno, o tema dos lugares é un tema que me interesa en especial. De feito, outro día comprei este libro de Georges Perec que se titula Lugares, que é como unha especie de experimento que el fixo sobre escritura en distintos lugares escollidos por el ao longo de un montón de tempo, non? E dentro de cada lugar facía como unha distinción entre o que se ve en presenza e o que deriva do recordo estando en un determinado lugar. Entón estiven como en vez de traballar, estiven como uns días, non, dándolle voltas a como podería escribir un fanzine sobre lugares e non sei que por suposto nunca escribirei. Pero creo que está bastante presente nos meus libros, a pesar de que non é obvio, porque os meus libros dependen moito do punto de vista e da voz narrativa, que é o que máis me interesa a min en literatura, pero está moi presente tamén, efectivamente, nesa decisión así un pouco extraña, que é situar a miña primeira novela no estranxeiro, que ten creo que moito que ver coa cuestión de vivir aquí e coa cuestión de pensar en cales son os límites da ficción para unha escritora que empeza a escribir nunha lingua minorizada, pequena, atravesada por conflictos e por cuestións de límites da representación, non? Que debe representar unha escritora galega que escribe ou como representas Galicia nunha novela, non? Habitualmente como está moi atravesada pola fetichización. Esta palabra e máis internacionalización son palabras que non acabo de... Pero está moi atravesada por isto, polo fetiche, polo ancestral, polo criminal, polo atavismo. Non lembro ler reseñas reseñas de libros meus fora, isto foi o maior shock de ser traducida, non de pronto ler unha reseña dun libro que está ambientado no Lugo Cantábrico, nunha zona de praia onde hai unha xente que está buscando unha casa, non sei que tal, e de pronto ler unha reseña que empeza dicindo se sienten las brumosas montañas de Galicia que vimos en Oliver Laxe, sabes? E dicindo, bueno, as miñas protagonistas son maioritariamente urbanas, maioritariamente xente de 30 anos que escribe e hace... Non sei, quero dicir, o sea, non son os protagonistas do que arde, o sea, pero hai esta cuestión de como que, non sei, o sea, teño unha amiga que sempre digo de por Galicia que me viene, cando sales fora hai un pouco esta sensación, non de, vale, unha escritora galega, non, automáticamente ten que caber en este caixón, non, e hai moita literatura galega condicionada por iso, non, polo caixón do que se supón que podemos escribir en galego. Entón, esa idea ou esa sensación, non, de que empecé escribindo unha novela no estranxeiro, que era como unha falsa traducción ao galego dunha historia que nada tiña aparentemente que ver coa realidade da persoa que escribiu, que son eu, ten que ver con isto, con este conflicto sobre o lugar, non, con esta incerteza sobre que tipo de ficción se pode escribir aquí. E logo está como todo ese asunto tamén de outra novela miña que se titula Illa de Decepción, que ten unha parte que se titula Algunhas casas, non? E que é unha observación sobre o contexto urbano que rodea a protagonista e sobre as casas nas que foi vivindo, etc. O sea, que, bueno, algo hai aí.
apuntabas nesta última parte da conversa o tema da lingua. Como ves tamén o tema da normalización, o traballo que estades facendo, pois, dende a propia editorial ata a túa valoración como escritora e como editora. Eu creo que sempre traballei e creo que hai que facelo así, non? Cando faz literatura e edición, hai unha parte enorme do teu traballo que é as cousas que faz, as cousas que pos sobre a mesa, non? Que sempre fixen coa simulación de que vivimos nun país normal. Isto creo que é importante, non? É dicir, eu son unha escritora, como calquera escritora do mundo, e o que me interesa é a literatura, entón, mentre estou traballando cos meus libros ou mentre estou editando, escollendo un libro para publicar e demais, como que simulo que vivimos nun país normal onde todo isto é posible e demais. Logo sí que creo que é moi importante, unha vez que pasas ese estadio, non? Ter unha postura respecto a isto, non? Porque sí que observo como unha especie de disolución, non? Das posturas que temos fronte ao que pasa coa lingua, o que pasa con todas estas cuestións, como se houvese que regresar ou, non sei se regresar, pero sí como instalarse en esta cordialidade un pouco difusa, non? No de, bueno, non pasa nada, aquí, cada un, non sei que, bueno, creo que vivimos nun país onde hai unha diminución notable dos falantes, onde hai un conflicto lingüístico, onde hai actitudes ilóxicas, onde a expectativa que ten unha escritora galega en galego non é a mesma que a que ten unha escritora galega en español ou española en español, e todo isto é unha cuestión política tamén, non? Entón, creo que sempre intento moverme desde non evitar ese conflicto, non? E isto, dun tempo a esta parte, non está sendo moi fácil, non? Volvemos un pouco a esos tempos de por que escribes en galego, non sei que, a recibir preguntas deste estilo. Lembro, por exemplo, que fixen unha entrevista nunha radio catalana hai un par de anos, que me preguntaron sobre que bonito que escribas en galego, tal e cual, como, bueno, é a miña lingua e obviamente hai un conflicto lingüístico, tal, bueno, a mí non me gusta hablar de conflicto, e como, bueno, a usted non lle gusta hablar de conflicto, non lle contestei eso, Quedei un pouco así flaseada, porque dicen, bueno, non lle gustará falar de conflicto, pero non hai unha convivencia cordial entre o galego e o castelán que suceda sin ningún tipo de tal, o sea, quero dicir, hai unha situación que se está dando aquí que é evidente, non? Non sei, me parecía como unha evidencia, non? E me parece tamén evidente que hai un retroceso. E un posicionamento, ademais, político canto a cuestións de axudas ás editoriais, con respecto á nosa lingua. Agora sí que damos paso, e aínda así, outro libriño que para min hai poucas mestras aquí hoxe, pero hai profes de matemáticas e dá xogo. O libro grande dos números pequenos. Non está pensado para eso, nin está pensado para o BAC, pero para a escritura creativa e para buscar rimas dá moito xogo. Entón tamén vos lo deixo aí porque fannos falta materiais así de bonitos. Decíamela cando lle comentaba que para min era un libro moi bonito, decíame que lle recordaba tamén o libro tipo Buscar a Wally. Entón, agora o paso é para vos. A mí gustaría preguntarse algo sobre a ferida imaginaria. Cando ti comezas a artellar, eu creo que hai unha agenda dos teus anteriores libros, ti artellas a ferida imaginaria utilizando xa a casa, ou eu entendino así, esa casa que está teirada de recordos e que fala. Para min xa é como unha personaxe. Ti pensabas que esa casa xa podría, non sei, transmitirse ao receptor ou ao lector como personaxe? Sí, bueno, non o sei. É o que máis me fascinou da lectura de A ferida imaginaria. Para min ese libro é un libro que me deu moito traballo. Isto está feo dicilo porque como foi certo o traballo faino, pero era un libro que eu quería escribir consciente de que non sería un libro satisfactorio para quen o lee. Entón iso é como algo, de feito, dixeno en Xerais cando o editamos, dixen, este libro é
é moito máis desafiante e ademais creo que non é o que outras lectoras de libros anteriores meus esperan de min. Pero é un libro que se organiza como un poemario, non é un libro que conte unha historia, é un libro que construe unha serie de escenas en repetición que van desenvolvendo distintos temas que teñen que ver pois con conservar a memoria, cos espazos de baleiro e demais. Entón, claro, é un libro que formalmente a nivel de estilo é parecido a outras cousas que fixen, a pesar de que hai outras voces narrativas e demais, pero a nivel de estrutura está construído como por recurrencias e demais. Incluso é un libro no que están todo o tempo a espera dun eclipse que logo ocupa como 4 líneas. Todos os pesos das partes do libro están un pouco equilibradas cos pesos da eclipse. Hai unha primeira persoa que ocupa o que ocuparía a masa do sol. Bueno, hai unhas cousas aí que non queirades saber. O tema da casa, sí, para min era importante porque eu tiña como moitas notas para este libro empezadas e entón encargaronme un conto para unha revista. Entón dixen, vale, vou escribir unha parte destas notas en forma de conto, non? E todo ese tema do regreso á casa, da casa familiar e demais, quedou fora do conto, non? Entón, é interesante porque todo o conto se construe tamén en relación á ausencia desa casa ou á idea de que se vai ir a esa casa, non? Entón creo como unha sensación así moi rara en min da idea de chegar a ese lugar, non? E logo hai un acuario, e logo hai unha casa de cristal que fai como un paralelismo co acuario, e esta casa que está por reparar, ao mesmo tempo que a casa dos veciños. Sí, o sea, coinciden como todos eses lugares, non? O acuario, a casa de cristal, a casa que se derrúe, a pantalla onde ve obsesivamente a serie Urxencias, que vos recomendo a todas. E sí, construindo un pouco así en función de todas estas duplicidades. Sería así como longo de explicar e co paso do tempo digo que cousas tes na cabeza como van caendo dentro dun libro, non? Pero acaen moi ben todas as escenas. Na casa de cristal baseaste en algunha casa real ou non? Non, bueno, baseeime un pouco nesta arquitectura porque a mí me fascina bastante a arquitectura e as historias de arquitectura. Esta casa de Mies van der Rohe, que son como casas que están acristaladas e que ademais no primeiro momento como tiña moitos problemas de vapor e esa idea de unha casa artística, no? Que é unha máquina para pensar máis que unha máquina para vivir, onde se mete esta escultora, non? Que está rodeada de cristal e como un pouco un acuario, etcétera, etcétera. O que pasa é que, claro, ao final o libro non resolve esas conexións, non? O libro é como unha constelación, non? Que propón un debuxo según une os puntos, pero nunca une os puntos. Eso é como algo que me interesaba poder facer. Temos aínda uns minutiños. Porque queren marcharse o descanso. Non saben que non imos facer descanso. É unha brincadeira. É unha brincadeira. Se alguén ten así algunha curiosidade, pois pola nosa parte, dende a Cigansino e a SPG, darche as grazas por vir compartir con nós estes 45 minutos e nada, agardaremos para a semana, para quen andedes por aquí. Na Numax teñen un encontro, ela e Álvaro, dentro dunha serie que planifican de escritura e mesturando que a escritura e o cine. Entón, pois, moitas grazas e sí que temos un descanso, Dores, de cantos minutos era? 15 minutos. Nada, así, puntualidade, moitas grazas. Grazas a vos.